ladeira abaixo, soltou o arroyo para a cantidad de eso. A semana ou así, veo a alcaldesa cun técnico de confederación, onde veo mirando por aquí. E eu, como ando todos os días polo pueblo de Sobrante, antes andaba máis porque andaba ca perra, agora por viña morreu, vai, non ten nada que ver. Como ando de Sobrante, pasando por aquí polo puente, mirei para baixo, e eu vin dúas pedras ali. E digo, hostia, pero estas pedras non me cuadran que sean do Rigueiro. Baixei abaixo, e según baixei abaixo, hostia, vin aquilo, digo, me cago en Dios, está ao momento que vin un vídeo, fixe un vídeo e mandei a alcaldesa. Tamén, en favor dela, según yo mandei, xa me dixo, Carlos, ahora mismo vamos para aí, porque eso está peligrosísimo. Vemos isto aquí. Pero hai 2 meses. Eu non lle pido que veña agora a facelo, ni que veñan a facelo, pero por lo menos que veña alguén que teña poder, vaya, poder entre cubillas, e que chegue aí que nos diga, señores, pues miren, isto estamos tramitando, cuesta moito preparalo, estamos tramitando porque as cosas de palacio van despacio, pero o povo saltamos a caternos, porque isto faimos moito revés. Por aí abaixo, a xente que tedes hartas por debaixo da vía, saben o problema que tedes é de abaixo. Que tedes que pasar a carretera. No momento que chove, ese paso está inundado. Está inundado, e aparte está inundado de desastre. E o paso é dicir que se tú pasas por aí, tú estás collendo, pasas pola carretera e ti xa te avisaron, non?